Que non lles caiba a menor duda de que este concello sacará os cartos da falla do seu peto para que os nosos veciños non sexan discriminados. Un concello que representa o 32% da poboación da provincia de Ourense e que ten o 36% dos parados vai a recibir un 5% dos recursos. Isto é o que entende o señor Alberto Núñez Feijóo por equilibrio ou reequilibrio territorial. El Concello de Ourense solamente recibirá a través de estos programas 424.333 euros de los 8 millones y medio destinados a la provincia. Considero que es una injusticia atroz porque estamos a distribuir recursos que fundamentalmente provienen de la Unión Europea, de la Administración del Estado, recursos de todos y que se destinan a los concellos gobernados por el PP fundamentalmente. Cando tan criticado don José Luis Rodríguez Zapatero acaba de distribuir nos dous últimos anos 13.000 millóns de euros entre todos os concellos e de acordo coa súa poboación. Agustín Fernández pide a la Xunta que especifique la cantidad que recibirá cada concello por separado, ya que cree que se está utilizando las administraciones locales con fines electorales. En el de Ourense, ni Medio Ambiente ni Cultura recibirán un solo euro de estos programas. Eu non sei xa como habría que calificar a quen perxudique a un concello que xestiona ben as súas contas, que aforra, que os seus cidadáns fan un esforzo fiscal cumplindo cos seus tributos, en cambio se preme a aqueles que sean ineficientes e irresponsables, cando menos se os calificaría de mezquinos. No fondo, a mí me dá a impresión de que está a empezar a campaña electoral do Partido Popular cara as próximas eleccións municipais, porque estes recursos normalmente van a cubrir servicios fundamentais e que complementan as necesidades dos concellos en épocas difíciles, como en O Branco.